Diputados, medios de comunicación, persoal da Diputación, medios que nos acompañan, imos dar comenzo á sesión da Diputación Provincial, do Pleno da Diputación Provincial, o Pleno da Organización, e paso a palabra á señora secretaria para empezar co orden do día. O primeiro punto da orde do día é o réxime de sesións do Pleno e da Xunta de Goberno. Ya han sido advertidos los grupos de que ha habido un error en la propuesta que se somete. Pusimos a las 11:30 la Junta de Gobierno y es a las 11. Todo el mundo mostró su conformidad y lo agradezco. Moitas gracias, señora secretaria. Empezamos entonces co primeiro punto da orde do día. Era ese, non? Xa está. Pasamos entonces a saber se hai debate ou non hai debate. Pregunto yo aos grupos se queren facer algún tipo de intervención ou non. Doña Elena. Digo porque creo que o regulamento, que o leín, fala de establecer un orden rotatorio de intervencións. Entonces, bueno, pues empezamos por un grupo mayoritario, me dá igual empezar por calquera deles, para ir rotando despois para dar cumplimento ao regulamento. Como lle transmitín a voceira do Goberno e a vostede mesmo, unha vez que esta proposta foi consensuada, este grupo renuncia ao debate nos puntos que se someten a votación. Pois moitas gracias. Moitas gracias, doña Elena. Doña Pilar. Pois no mesmo sentido, bo día a todos e a todas. O Grupo Socialista tamén visto o diálogo establecido para chegar a acordos nos diferentes puntos deste pleno, renunciamos ao turno de debate. Moitas gracias, don Efrén. Bo día a todos e a todas. Nada, no mesmo sentido, como xa hai un consenso, foi negociado, pois renunciamos ao debate o Grupo do Bloque Nacionalista Galego. Pois moitas gracias. Pois entonces sometemos, señora secretaria, por orden os puntos a votación, unha vez que se renuncia ao debate, non? Procede eso. Moi ben, pois sometemos entonces a votación o primeiro dos puntos da orde do día, que é o réxime de sesións do Pleno e da Xunta de Goberno. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. Punto segundo, creación e composición das comisións informativas permanentes. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. Nomeamento, terceiro punto, nomeamento de representantes da corporación en órganos colexiados. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. Punto número 4, coñecemento da resolución da Presidencia sobre o nomeamento de vicepresidentes. Isto, como é dar conta, pois non fai falta votar. Quedan enterados dese nomeamento de doña Tareixa como vicepresidenta da Diputación. Punto número 5, coñecemento da resolución da Presidencia sobre o nomeamento de membros da Xunta de Goberno, dos cual teñen coñecemento, por tanto, quedan informado o Pleno da Corporación. Punto número 6, coñecemento da resolución da Presidencia sobre o nomeamento de delegados de área, por tanto, tamén xa teñen esa documentación. E punto número 7, coñecemento da constitución dos grupos políticos e designación dos seus voceiros. Hai un escrito de cada un dos grupos políticos designando os seus voceiros, por tanto, tamén queda enterado o Pleno da Corporación. Punto número 8, proposta sobre réxime de retribución e indemnización aos membros da Corporación. Sometemos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. Punto número 9, proposta sobre a asignación económica aos grupos políticos da Corporación. Votos a favor? Unanimidade. Queda tamén aprobado por unanimidade. E, por último, punto número 10, proposta sobre determinación do cadro de persoal eventual. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. Bueno, pois, rematado o orde do día, desexarles a todos un bon verán. Moitísimas gracias.